Últimos minutos de esta edición de lunes de Hoy por Hoy a Coruña, aquí en Radio Coruña Cadena SER, en el 93.4 de la frecuencia modulada. El próximo sábado, día 21, hay oposiciones en educación, y las oposiciones es una alternativa para muchas personas que están buscando un puesto de trabajo, personas que se preparan y se preparan mucho para poder acceder a alguna de las plazas. De esto vamos a hablar en los próximos minutos de radio con Alfonso Villares, que es socio fundador de Nos Oposicións. Alfonso Villares, ¿qué tal? Bo día. Hola, moi bons días. Quedan días, queda pouquinho tempo. Non sei se estamos a tempo de facer algo, Alfonso. Pois nada, axustar pequenos detalles e sobre todo tranquilidade nestos días para afrontar o vindeiro sábado, pois con optimismo o proceso que vai a dar comezo. Como vai ser este proceso que comeza o día 21? Bueno, pois é un proceso que consta de varias fases. Pois o próximo fin de semana comeza o que é a presentación e tamén a parte práctica e temas, e logo queda para unha segunda fase, pois a defensa de programacións e unidades didácticas xa máis cara ao mes de xullo, pero como son de carácter eliminatorio, pois evidentemente as do vindeiro sábado 21 son as fundamentais, claro. Son eliminatorias, que non pase este filtro xa queda fora, non? Pois sí, efectivamente. Entón, canto tempo máis ou menos dedica a xente para preparar unhas oposicións como estas? Bueno, pois hai moitas casuísticas, pero un mínimo dun ano de preparación, é dicir, dun curso que comeza normalmente en setembro, remata en xuño, é necesario para poder abarcar todas as probas con garantías dun certo éxito. Hai moitos casos en que é necesario máis, por suposto, é dicir, casuística de un par de anos, pois intentando, mellor un primeiro ano si obter unha boa nota que che permita traballar de interino ou de sustituto, e despois nunha segunda volta, o sea, nunha segunda preparación, pois xa obter praza. Pero bueno, casuísticas hai de todo tipo, evidentemente, porque afortunadamente nos últimos anos son miles as prazas que se levan convocadas de educación, tanto en Galicia como no resto de España. Cantas temos agora nesta convocatoria de educación? Hai máis de 1.600 prazas ofertadas para máis de 20.000 inscritos. Entón é unha cantidade importante tanto de xente como de prazas, pero a cuestión é que a reposición que hai que facer, porque hai moitas xubilacións, pois é sempre máis ou menos nese tramo de máis de 1.000 prazas todos os anos, polo menos en Galicia ven sendo esa oferta, e xa digo, neste ano pois máis de 1.600 prazas, o que é un número moi importante. O que pasa é que eso despois tamén fluctúa moito por especialidades, porque se dividen esas 1.600 prazas en distintas especialidades, tanto do corpo de mestres como de secundaria, e polo tanto, pois bueno, unhas especialidades unhos anos son máis agraciadas con prazas, outros menos, pero bueno, sempre hai unha convocatoria bastante importante. Dicías antes de xente que se prepara, digamos, para estes exames de agora, para estas oposicións de agora, pero se cadra con vistas, pois eso, de entrar de interino e coñecer como son as probas, que isto moitas veces pode xerar preocupación entre a xente que as prepara, vale, pero eso como vai ser, non? Claro, que esta é unha cuestión clave. De feito, nós na preparación que abordamos en Nos, en torno á Semana Santa, desenvolvemos o que chamamos un simulacro real, que é, bueno, pois xente que forma parte do mundo da educación ven a formar parte de tribunais para simular esta situación de examen que van a vivir agora en xuño e xullo, porque ao alumnado lle axuda moitísimo o feito de vivir esa sensación de enfrentarse diante dun tribunal, a facer unha defensa dunha programación, dunha unidade didáctica, a atender as preguntas que se lle fan, e polo tanto esa bagaxe é fundamental. E por suposto o feito de afrontar unha oposición pois dá sempre unha experiencia moi positiva, pois en caso de que non a superes nesa primeira vez, poder afrontar con maior garantías nun futuro. Por eso sempre recomendamos a todos o noso alumnado que vaya ás oposicións, aínda que non tivera moito tempo a estudiar ou a preparalas, sempre unha experiencia que enriquece, que sirve para aprender. Aínda que non seña grata, porque se pasa mal e se pasan nervios, sempre sirve para aprender. Impón moito o tema do tribunal. Moitísimo. Por isto hai que defendelo oralmente. Por suposto. Hai unha parte, a primeira, que é por escrito, pero que despois hai que ir a ler diante dun tribunal, e logo hai unha última parte onde xa é defensa diante dun tribunal, pois xa digo, dun plan de traballo para todo un curso, que é unha programación, e tamén dunha parte concreta dese curso, que é unha unidade didáctica, que é un plan de traballo para un tempo concreto con actividades e demais, e polo tanto sí que empón moitísimo, e hai que preparalo. É dicir, todo hai que preparar nunha oposición, non só os contidos, sino tamén a defensa que faigas pois dese proxecto que ti tes. Entón, tan importante é saber como saber comunicar. E, lóxicamente, pois, dende as academias, en especial dende nas oposicións, intentamos afinar ao máximo pois todas estas cuestións para que despois o éxito pois sexa bo. Claro, porque cando falamos de oposición sempre pensamos lo mesmo, memorizar, e seguramente hai que facelo, non quedará outra, pero despois tamén hai que saber expoñelo, explicalo, saber manexar os contidos aprendidos previamente, non? Absolutamente, é unha cuestión clave. Damos de conta que son
son xente que se vai a dedicar á docencia, que vai a transmitir uns coñecementos e desenvolver uns coñecementos cos alumnos e cos alumnas, e polo tanto é fundamental ese manexo que teña do escenario, da situación, para poder transmitir todo aquilo que é importante. Polo tanto, pois para poder acceder a ese posto docente, un dos pasos é defender diante dese tribunal, que son tamén compañeiros e compañeiras que están nos centros, pois transmitirlles esa proposta que tes de traballo, e que sexa creíble, que sexa realista, e que se axuste á legalidade, claro, é dicir, ao que está establecido a nivel legal. Entón son moitas variables que hai que ir preparando. Todo se pode preparar, todo se pode aprender, pero hai que ser conscientes de que preparar unha oposición, pois deste caso de educación, é un proceso complexo para o cal hai que estar preparado, hai que ter unha planificación rigurosa e, ao noso entender, pois sempre en mans de xente que teña certa experiencia para irche pautando e irche guiando pois ese proceso de formación que é moi importante, porque senón un só o pode conseguir, por suposto que sí, pero 10 meses son moitos meses, e que haxa unhas pautas de traballo, que haxa un acompañamento por parte dun equipo de preparación, que haxa uns propios compañeiros que están nesa mesma situación na que ti poidas, pois en momentos que teñas de dificultade, de poder comentar con eles, que eles transmitan que tamén pasan por esos momentos, é un acompañamento e é un apoio importante que dende logo axuda. Chega xente moi perdida ao principio, cando se mete nesto, chegan perdidos? Hai de todo, por suposto, é que a tipoloxía de opositores e opositoras variou moitísimo nos últimos anos, sobre todo despois da pandemia, porque hai moita xente que estaba no ámbito privado, que decidiu dar o paso de establecer un proxecto de vida no sentido de preparar unhas oposicións. Entón, hai xente que non ten nocións do que é pois ser docente, que tipo de probas hai. Evidentemente, nós desde nosa oposicións o que facemos é explicarlle todo o proceso, en que consiste, aclarar as dúbidas que poida haber, para que logo poida tomar unha decisión de si decide preparalas ou non, porque a veces o único que se ven é cunhas ideas preconcebidas de que hai un bo horario e que hai moitas vacacións, pero non hai moito máis. Entón, hai que afondar na cuestión do que significa ser docente, que proceso hai de selección, como se prepara pois ese proceso de selección, que implicación ten en canto a tempo preparar eso, porque, bueno, tú a unha academia te podes apuntar, dende logo, pero dende logo non chega con eso. Hai que desenvolver un traballo diario ao longo de moitos meses para poder acadar un nivel de coñecementos e de desenvolver esos coñecementos óptimo para que che permita pois ter expectativas de sacar unha plaza. Entón, eso é importante comentalo antes de empezar o proceso. Por qué? Porque senón despois as expectativas non se ven cumpridas, se ve que hai ao mellor a veces dificultades, que non pensaba que isto fora así, que fora tan difícil. Entón, nós sempre intentamos desde o primeiro momento deixar claro cales son os condicionantes para preparar unha oposición. E logo cada un libremente pois decide. E logo tamén hai os perfiles, por suposto, dos rapaces e rapazas recén tituladas, das titulacións, ben máster de secundaria, ben titulación de mestres, pois que eso xa teñen moito máis claro porque están no día a día xa da preparación, entón lles queda máis próximo todo este proceso. Unha última cuestión, traballades tamén o ámbito, digamos, emocional, porque haberá xente que no medio do proceso di, paso desto, poño o bar e listo. Non, pois por suposto que o traballamos porque é fundamental, é dicir, ese acompañamento que se dá non só unha vez remata a preparación, sino cando se está desenvolvendo eses procesos selectivos, é dicir, a partir da hora e hasta que remate o proceso no mes de xullo, pois sempre hai un acompañamento por parte dos preparadores, por parte do equipo de administración, pois para que o alumno se sinta sempre acompañado e poida desenvolverlo nas mellores condicións de todo, pois a estas probas que son evidentemente moi exixentes. Moi ben, pois nada, antes de marchar, que facemos esta última semana? Xa dicías algo ao principio. Pois nada, simplemente facer repasos, revisión de documentación que se ten xa organizada e, sobre todo, unha vida ordinaria de rutinas para poder chegar ao fin de semana nas mellores condicións. Dormir ben, boa alimentación, un pouquiño de aire libre, paseos. Case máis importante iso que o feito de repasar? É que ahora nunha semana non vas a adquirir novos coñecementos, simplemente tes que optimizar ben aqueles coñecementos que tes para, chegado o momento, poder transmitilos ben no tempo que tes, porque outro dos condicionantes é o tempo de desenvolver as probas, entón hai que facelo nese tempo. Alfonso Villares, socio fundador de Nos Oposicións, gracias por estar connosco. Gracias a vos. E aproveitamos a ocasión tamén para desexarlle a toda a xente que prepara estas oposicións do día 21, pois toda a sorte do mundo. Pechamos esta edición de programa, Javier Rodríguez no control técnico, David Iglesias na realización digital do programa, aquí no micro Marcos San Luis, poñemos un poquinho de música a que trae todos os luns no El Turbulencias.